E despois, a seguinte experiencia que de alguna maneira tuvo algo que ver con homosexualidade foi cando tiña 13 anos na boda da miña irmá Carmen, aí en Toande. O meu cuñado tiña dous sobrinhos, un da miña edad, de 13, e outro de 17. E bueno, despois da boda, o día da boda e toda esa historia e tal, nos quedamos a dormir e dormimos os tres xuntos nunha mesma cama. E o 17 no medio, non? Foi así a historia, non? Non sei se porque, pero o 17 no medio. Entonces, hubo un momento que me despertei e ele estaba casi encima de min, non sabes, así de lado, pero casi encima de min. E eu notei aquilo moi agradable, non? E non me movía ni para nada, non? E tal. Non, pero era esa historia sorda, non? Que conta esos momentos. Entonces, aí foi a primeira vez que realmente, pois, digo, bueno, un home tal.